tres primordiais enmendas de totalidade. Unha enmenda ao conxunto dos ordenamentos, unha enmenda de devolución. E logo hai outras dúas enmendas de totalidade porque modifican, aínda que non son de devolución, modifican o estado de ingresos e gastos. Unha das enmendas amplía os ingresos mediante a proposta dunha serie de instrumentos, mecanismos de recadación de ingresos non financieros, por tanto de ingresos chamados ordinarios por vía tributaria, para fiscal, etc., que amplíen, por tanto, a capacidade de financiamento con eses ingresos dos servizos aos cidadáns, e por tanto van destinados os fondos que por aí se recaden precisamente ás prioridades que nos consideramos primordiais de servizos públicos como sanidade, ensino, servizos sociais, medio ambiente, etc. E por outra banda, outra enmenda o que aumenta é o déficit, dado que consideramos que hai unha discriminación absoluta respecto desta comunidade autónoma ou das comunidades autónomas en conxunto, no que fai o Estado na distribución entre o poder central e os poderes autonómicos e os concellos, por suposto, pero non está agora en cuestión, unha discriminación total, unha asimetrías brutales nas capacidades de endeudamento.